Ola, bos días. Son Antón e son membro da Asociación Agroba. Entre as preocupacións da miña asociación está, ademais de cuidar e velar pola boa saúde do medio ambiente no ámbito do Val Miñor, máis en concreto un dos elementos que entendemos importante no Val, porque xunto coa Serra do Galiñeiro dalle personalidade e define o que é a comarca, está o seu sistema fluvial, do cual é unha parte importante, evidentemente, o río Miñor, a beira do cal nos topamos. Detrás de min está a ponte de Mañufe, ponte considerada de orixe romana, de orixe románico, que está contemplando agora mesmo a actuación de dúas administracións diferentes. E precisamente creo que é un bon momento para poñer de relevo a incongruencia precisamente da administración a hora de atacar determinadas obras. Si calquera das que están facendo por unha parte a administración local, o Concello de Gondomar, arranxando un cortaáguas ou un tajamar da ponte que se deteriorou coas anteriores riadas e que se lle puxo unha solución provisional o ano pasado. Igualmente detrás está a Augas de Galicia, por tanto a Administración Autonómica, realizando obras relacionadas co saneamento. Se as habían de facer no verán, no tempo seco, en que o río leva pouca auga, van a acometer precisamente o primeiro día de choiva deste outono. Tamén estamos encima do que parece que debe ser un paseo á beira do río e que realmente non sabemos aínda a cal dos diferentes proxectos que se fixeron ao respecto obedece ou corresponde. Porque xa desde o ano 2006 había un proxecto que estaba financiado polo Agader a través de unha asociación comarcal radicada en Vigo e que se deixou preparado polo daquela goberno do BNG, do Bloque Nacionalista Galego en Gondomar, para executar con proxecto e coa mitad da financiación conseguida. Aquel proxecto non se levou adiante por ningunha das administracións subseguintes que seguiron a do Bloque, e apareceron dous proxectos máis e realmente eu non son capaz a estas alturas de saber a que proxecto corresponde este paseo de Zahorra compactada no que estamos facendo esta grabación. En todo caso, isto ven demostrar tamén outra dos problemas da administración. No Concello de Gondomar existe un foro, desde a época en que o goberno de Gondomar se adheriu á Carta de Albor e ao que se chama Axenda 21, existe un foro no que se poden explicar, darlle publicidade, recoller ideas da población a través dos seus representantes nese foro, e que en ningunha das reunións que se teñen feito deste foro se explicou nunca por parte da autoridade municipal de que fora a existir este paseo, nin outro diferente, nin nada polo estilo. É dicir, que unha das cuestións fundamentais que a nivel local sería fácil de poñer en marcha, que é a participación directa da cidadanía no coñecemento e incluso na posibilidade de opinar sobre os proxectos que se queren levar adiante pola administración e que, en definitiva, van a afectar a toda esa población, é imposible de facer. Polo tanto, desde a miña asociación queremos poñer de manifesto que debía poñerse en marcha esa posibilidade de comunicación á población e de participación da mesma en proxectos que efectivamente ao final van a afectar a todos a través
da influencia que teñen sobre bens comuns importantes, como son o río, como son os restos patrimoniais, como esta ponte, etc.